Pois aí estaba o son de Users Island, xa sobre o escenario de Ortigueira, os terceiros en participar no proxecto Runas 2017, dende Xapón, Koji Koji Moeji. Esta voz foi encantadora poder tocar aquí, no escenario tan maravilloso de Ortigueira. Espero que disfruten esta nosa música. En primer lugar, tengo que disculpar vos porque no falo muy bien galego. Siento mucho, muchísimo. Pero falo música. Falo música galego. Falamos una lengua internacional mundial. Eso es música. O seguinte tema chamase Galicia Wind. Thank you.
Osegi que tema é Marchado entrelazado de Ajaris. De Ancho Pitos.
En Lume La Palleira, toda a música en directo. Tomamos 104 olas de voo de Japón. O son de gaita y amado mismo en Japón, que está a 10.000 kilómetros de aquí. También, pandereta. Que más gusta en Japón.
toca dos temas. We'll be right back.
Gracias a todos. Chegamos ao fim. Isto é o último. Queres mais? Levo más o menos 10 años tocando a gaita. Para mí tocar no es el año de festival. Era un sueño desde que empecé a tocar a gaita. Gracias a todos por estar aquí. Así que quiero decir muchísimas gracias a todos.
Dos tres finalistas deste ano no Proxecto Runas deste Festival Internacional do Mundo Celta de Ortigueira: Noreia de Eslovenia, Gabriel Díguez de Irlanda e Koji Moeji de Xapón. Complicada vai estar a elección de cal será o gañador dese Proxecto Runas 2017, que estará de novo aquí en Ortigueira na edición do vindeiro ano. Oxe, tal como vos dicíamos, aínda quedan dúas bandas por tocar neste escenario: os escoceses Skerrybor e os galegos Banda Krevinsky, presentando ademais pezas do que vai ser o seu novo traballo discográfico Mona de Feira. Lembrade que seguiremos emitindo, retransmitindo todos os concertos do festival, pero que a partir das dúas da madrugada a Radio Galega recuperará a súa programación habitual. Nos continuaremos coas retransmisións a través das emisións de Radio Galega Música, tamén a través da TDT, de Internet e das aplicacións para dispositivos móviles. Continuaremos con esas retransmisións, pero agora temos unha pequena sorpresinha. Imos escoitar isto.